vimos de rematar unha conferencia sectorial cos responsables políticos das comunidades autónomas no eido educativo e sanitario xunto coas ministras de Sanidade e Educación e o ministro de Política Territorial. Todas as comunidades autónomas coincidimos na importancia de poder comenzar xa a planificar un curso como 21-22 con certa antelación, prácticamente 4 meses, por certo, como solicitou no seu momento Galicia, e isto nos vai a permitir diseñar unha serie de accións que vayan encamiñadas progresivamente cara a unha situación de maior normalidade no ensino. De feito, dende Galicia plantexamos a elaboración dun protocolo de transición entre un inicio de curso, o do ano 20, e outro inicio do curso, o do ano 21, que obviamente van a ser diferentes por a propia situación sanitaria e moi vinculado todo ao que é a dinámica de vacunación, que iso vai a posibilitar que haya unha maior seguridade. Dende Galicia demandamos que poidamos traballar nun marco que ten unha serie de parámetros. O primeiro, ter unha seguridade sanitaria, manter unha serie de medidas que posibiliten que os centros educativos sigan sendo que son, espacios seguros. O segundo, que o sistema educativo siga sendo que é, unha ferramenta que dá oportunidades, que forma en calidade e en equidade aos nosos xóvenes. E o terceiro tamén un servicio público que, como responsables políticos, temos a necesidade de garantir a súa sostenibilidade no tempo e tamén na perspectiva orzamentaria. En este último aspecto, demandamos do Ministerio, do Goberno de España, o aporte ás diferentes comunidades autónomas de fondos específicos para poder facer frente aos sobrecostes que van a estar vinculados, sin dúbida, a unha serie de accións que debemos seguir mantendo para poder garantir que os centros educativos sigan sendo o que son, espacios seguros e espacios onde desenvolvemos unha parte significativa da nosa vida cotidiana.